Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de venres día 21 do mes de febreiro. Hoxe na radio e na televisión municipal de Cerceda imos a falarlles, por exemplo, do Día de Rosalía, que hoxe pola mañán tivo lugar no Auditorio Municipal de Cerceda, adiantando, que é o domingo realmente o día 23, pero adiantarono para celebralo cos escolares de Cerceda. Falaremos deso, do Antroido, do Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, que conseguiu gañar o concurso a nivel galego, do que falaremos. Tamén falaremos de a parroquia de Encrobas, que volve a ser zona tampón no tema da polilla, e que este domingo, día 23, hai teatro infantil. Falaremos tamén dese seminario de defensa persoal e falaremos de un curso Celga que poden realizar a través da mancomunidade. Como venres que repasaremos os partidos desta fin de semana, de mañán sábado e pasado mañán domingo, dos nosos equipos, en canto tempo, pois anticipámoslles que xa de cara a fin de semana, sábado e domingo, a alternancia de nubes e claros, nos esperan precipitacións. Como decíamos ao comenzo do informativo, esta xornada, ao longo desta mañán, o Concello de Cerceda, xunto cos escolares cercedenses, celebraron o Día de Rosalía. Esta mañán, donde ali presentes pois autoridades, mestres, tiveron a oportunidade de disfrutar do Día do Rosalía. Como? Pois como soe ser tradicional, ca lectura de fragmentos da súa obra, algunha representación e acto feito polos alumnos e despois todos os que ali estiveron levaron e participaron levaron un agasallo. Imos a escoitar e ver unha reportaxe sobre eso. Válganos Dios, que se a auguiña non houbera, lama este corpo mortal se volvera. Vinde a lavarvos, anda lixeiriños, a cara primeiro, dinspois os peiños. Ai, que miniña! Que nena preciosa, despois de lavada parece unha rosa. E este miniño que teño no colo, despois de lavado, parece un repolo. Ai, que tan cuco, ai, que santiño, ven os meus brazos, dareiche un biquiño. Olliños de gloria, cariña de meiga, apértame ben, corazón de manteiga. Corre, corre a cantona te peite, corre, darache unha cunca de leite. Corre, corre a teu pai, mariquiña, que come cebola con pan e sardiña. Vexo contigo estos ceos, vexo estas brancas auroras, vexo estos campos floridos, donde se arrullan as pombas, e estas montañas xigantes, que aló cas nubes se tocan, cubertas de verdes pinos e de froliñas cheirosas. Vexo esta terra bendita, donde o ben de Dios rebota, e donde anxiños hermosos tecen brillantes coroas. Mais, ai, como tamén vexo, pasar macilentas sombras, grilos de ferro arrastrando ante sonrisas de mofa, anque mimosa gaitiña toque alborada de gloria, eu podo decirche, non canta, que chora. Falas, e o meu pensamento mira pasar temerosas, as sombras deses cemportos que ao pé das ondiñas moran. E pouco a pouco, marchando, fráxiles, tristes e soias, vagar as naves soberbas aló nunha mar traidora. E ai, como nelas navegan os fillos das nosas costas, con rumbo á América infanda, que a morte co pan lles dona. Desnudos, pedindo en vano á patria misericordia. Anque contenta a gaitiña, o probe gaiteiro toca. Eu podo decirche, non canta, que chora. Ler é fundamental, vale? Porque é fundamental para a nosa liberdade. O ser humano é libre cando ten liberdade de expresión, cando ten liberdade de movimentos. Pero é moi importante tamén ter liberdade de pensamento. Inda que ás veces non o creamos, as cousas que temos dentro da cabeza moitas veces están fomentadas tamén polo entorno e polo que nos chega.
Canto máis leamos, máis capacidade de análisis vamos a desarrollar. E iso é moi importante, fomentar a lectura. Está ben usar os dispositivos digitales, pero sempre por un tempo limitado. E non estar permanentemente entretenidos en cousas que ao final non son útiles. Hai que procurar ler e máis, hai que procurar estar en contacto uns cos outros, tamén así en persona, como estamos agora mesmo, facer deporte e entrar en contacto coa natureza. Iso sempre insisto nesas ideas. Deporte, natureza, lectura e contacto un cos outros. Que sirva o día de Rosalía para que o teñamos sempre en conta. Que somos da Cerceda e é moi importante sempre conocer a idiosincrasia e a historia dos povos. Fina e Rosa Casás son as primeiras persoas cercedenses que van ser premiadas no Día das Letras Galegas, na historia. Dúas cantareiras que había aquí en Cerceda, que van ser premiadas xunto con outra de Muxía e outra muller tamén de Malpica. O 17 de maio deste ano, por primeira vez na historia, vamos a ser premiados no Día das Letras Galegas, gracias a Fina e a Rosa Casás. Por lo tanto, é moi importante conocer a nosa historia. Canta si queres, na lingua que eu falo, dareche un mantelo, dareche un refaixo. Co son da gaitiña, co son da pandeira, che pido que cantes, rapaza morena. Co son da gaitiña, co son do tambor, che pido que cantes, meniña, por Dios. Has de cantar, meniña gaiteira, has de cantar que morro de pena. Canta, meniña, na beira da fonte, canta, dareiche boliños do pote. Cambiamos totalmente de tema para falarlles do Antroido, porque na xornada de mañán, sábado, día 22, coincidindo con sábados de baile, haberá degustación de produtos do Antroido no local social do Moucho e haberá baile, que aproveitarán os que queiran para celebrar tamén o Antroido. Ao longo da semana que ven tamén se repartirán produtos de Antroido, degustación de produtos de Antroido ao longo de todos os centros sociais que hai polo concello. Eso será mañán sábado, sábados de baile e degustación de produtos do Antroido. Anticiparlles tamén que o martes día 4 do mes que ven será o Festival Infantil e Xuvenil de Antroido no pabellón municipal de 4 da tarde a 8, con hinchables, flocos de millo, talleres pintacaras, plataforma 360, fotos e chocolatada a partir das 6:30. Mais adiante, o sábado día 8, será o Antroido veciñal organizado pola Asociación Cultural Lucerna. O Colexio Celso Emilio Ferrero da Silva gañou un concurso para elaborar unha exposición sobre o Día das Letras Galegas. A Secretaría Xeral da Lingua da Consellería de Cultura outorgou ao Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o primeiro premio do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral. As homenaxeadas, que son no Día das Letras Galegas, donde hai ademais representación de Cerceda. Os alumnos do Colexio da Silva elaboraron unha exposición de 10 cartéis sobre as cantaireiras e a poesía popular oral e un caderno didáctico que guía as observacións dos cartéis e fomenta a labor de investigación do alumnado sobre as homenaxeadas. Cando se acheguen as datas, poderemos ter imaxes que están aínda pulindo destes 10 cartéis sobre as cantareiras. Por tanto, noraboa, ademais, económicamente, suponlles un premio de 2.000 euros, primeiro premio a nivel galego que conseguiu o Celso Emilio Ferreiro da Silva. Tamén lles falamos de teatro, porque este domingo que ven, pasado mañán, hai teatro. En este caso tamén o Día de Rosalía aproveita o Concello para facer un teatro adicado precisamente á lingua galega. Brincadeiras da Lingua, ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal, de xeito gratuito. Brincadeiras da Lingua é un espectáculo que ten como obxectivo dar a coñecer a enorme riqueza e variedade de ditos e recitados da literatura popular infantil de Galicia e fomentan tamén a súa práctica entre a cativada e no ámbito familiar. Xa saben, con entrada gratuita, poden, si queren, este domingo para toda a familia presenciar e divertirse ca obra Brincadeiros da Lingua.
Encrobas, a parroquia de Encrobas volve a ser zoa tampón no tema da polilla da pataca. Así nos informan dende a Xunta de Galicia, que actualizou as zoas afectadas pola polilla da pataca e tamén as que son tampón, é dicir, limítrofes e que sirven de contención. Entre elas está a parroquia de Encrobas. En calquera caso, manteñen todas as medidas de fitosanitarios agás aquelas zonas donde xa prácticamente está radicada. Leva máis de 2 anos sin ter un caso positivo deste, en este caso, de a colza, deste polilla, que así se chama, polilla da pataca. En outros lados, en outras zoas, aínda é necesario manter as medidas fitosanitarias vixentes ata que pasen 2 anos dende a última captura. Os agricultores de todas as zonas tampón, como é a de Encrobas, indicadas na resolución, deben comunicar inmediatamente despois da sembra e, en todo caso, antes de o 1 de abril, todas as parcelas cultivadas con pataca. Esta comunicación se realizará utilizando un modelo anexo que atoparán na oficina rural máis próxima ou nos rexistros da Xunta de Galicia, na súa sede electrónica. Agora falámosles de envellecemento activo. O Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue ampliando esta actividade e se alguén quere sumarse pode facelo. O envellecemento activo ou en forma corpo e mente se está levando a cabo na locais sociais de Rodís, a Silva, Queixas, Meirama, a Baixa de Cerceda, no Piñeiro ou tamén en Cerceda, no local social do Moucho. Se está levando a cabo con moito éxito. Se trata dunha actividade na que se adestra a memoria e tamén a ximnasia de mantenimento, mellora a mobilidade, algo recomendable para a xente maior. É gratuito e se alguén quere sumarse, tan só ten que achegarse ao local social máis próximo ou directamente anotarse nas oficinas xerais da Casa do Concello. Agora falámosles de un seminario de defensa persoal, porque Cerceda vai acoller o sábado 15 de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 e 70 anos e se celebrará entre as 10 da mañán e a 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda ese día 15 de marzo. O plazo para anotarse remata o 11 de marzo. Está impartido pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF. Se trata dunha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que se require inscripción previa. Aquelas mulleres menores de idade ten que ter unha autorización dun representante legal. O resto teñen que anotarse mediante un formulario online habilitado na páxina web do organismo provincial da Diputación ou se tamén queren facelo a través da web que se atopa na web do Concello de Cerceda ou a través das súas redes sociais. Agora imos a saber xa os deportes, que xa temos o calendario para esta fin de semana. Pois nos deportes imos a saber que partidos lle esperan os nosos equipos xa mañán sábado e pasado mañán domingo, comenzando pola segunda categoría Galicia do fútbol. O Queixas, que ven de vencer a domicilio a pasada fin de semana o Hércules, reciben a casa o Portazgo, un partido se supón que asequible, xa que o Portazgo está na parte baixa da clasificación, pero o Queixas ten que conseguir outros 3 puntos máis na súa loita polo ascenso. Queixas Portazgo, o partido é o domingo ás 5 da tarde no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense vai a Vilasantar. O partido é Vilasantar Atlético Cercedense o domingo ás 6 da tarde no municipal de Vilasantar. Pola súa parte, o San Martiño recibe na casa o Abellá. O partido é ás 5:30 no Roxo de Herba Natural. O equipo do Rodís descansa e no fútbol de base do Atlético Cercedense o xuvenil xoga na casa. Atlético Cercedense xuvenil Betanzos, mañán sábado ás 5 da tarde no Roxo, nas instalacións deportivas do Roxo. Os cadetes xogan en Ordes. Ordes B, Atlético Cercedense Cadete, o domingo ás 10 da mañán en Ordes. Pola súa parte, os infantís descansan nesta xornada e os máis pequenos xogan o sábado. Os alevíns
xogan en Carballo Luís Calvo Sanz B, Atlético Cercedense Alevín, mañán sábado ás 10:30 no campo das Seiroas, e os Benxamín xogan na casa, Atlético Cercedense Benxamín A, Abellá, mañán sábado ás 10:30 no Roxo, e Atlético Cercedense Benxamín B, Brexolema, mañán sábado, a continuación, ás 12:15 no Roxo. E a continuación xogan os prebenxamíns, Atlético Cercedense Prebenxamín Ordes, mañán sábado a 1 da tarde. No fútbol femenino tamén xogan o domingo Atlético San Pedro C, Atlético Cercedense Femenino de Fútbol 7. Xogan o domingo ás 12:15 en Iñás. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Cerceda de veteranos relámpago o domingo ás 11 da mañán en Orellán, no Mesón do Vento, e na segunda B de veteranos, Juventude Latino San Martiño, hoxe sábado no campo da Torre número 1, e tamén mañán domingo, Cambre Rodís de veteranos, mañán domingo ás 10:30 no campo dos Pinares. Xa rematamos co tempo despois do paso da fronte desta xornada fronte que estamos tendo no día de hoxe, despois do paso desta fronte de hoxe, mañán sábado quedaremos nunha zona de chubascos, serán máis frecuentes pola mañán, pero irán desaparecendo co avance do día, e xa o domingo será unha xornada seca. A partir do luns volverán a entrar frontes. Pois con isto rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.